todos, benvidos. Esta semana comezaron os traballos de digitalización no Arquivo Provincial dentro da aposta da institución de pôr en valor este departamento que garda documentos históricos de gran relevancia para a nosa provincia. Este será o asunto de portada da Información Provincial da semana. Outras novas no sumario. Comezamos. Coñeceremos o caso dun cidadán mexicano que se desplazou ata Lugo para investigar no Arquivo Provincial as orixes da súa familia. A Deputación reparte máis dun cento de marquesiñas na provincia que sustitúen as actuais con máis de 20 anos. Os novos apeadeiros son de madeira, un material que garante a súa calidade e durabilidade co paso do tempo. Centos de persoas gozaron en Foz das actividades de ocio de Lugoteando, o programa de ocio medioambiental promovido pola Deputación. Esta fin de semana desenvolverase en Burela e o 25 e 26 pechará a súa programación en Ribadeo. No Clube Voleibol MB de Lugo apostan polo deporte base. Estuvemos nas escolas deportivas do clube no que xogan máis de 300 deportistas. Tamén coñeceremos a unha asociación integrada por dous artesás que naceu hai un ano co Ar de Lucus. O Arquivo Provincial iniciou esta semana o proceso de digitalización da documentación do século XIX que posúe nos seus fondos. Esta actividade forma parte do traballo que está a desenvolver desde que se trasladou hai un mes ás novas dependencias ubicadas no antigo Hotel Miño. Este servizo, que desde hai moitos anos se atopaba totalmente colapsado en unhas condicións moi precarias, dispón agora dos medios e persoal necesario para desenvolver o seu labor. Os 14 desempregados contratados a través do Plan Lugo Emprega e os 4 profesionais cos que conta o Arquivo Provincial están a traballar arreo para poñer o día e normalizar o servizo. Era un problema grave que tiña a Diputación. Había cantidad de depósitos, non depósitos, sino distintos departamentos da Diputación colapsados, sin ninguna relación, corría risco a documentación de perderse, e bueno, e agora isto susanouse. O sea, quero dicir que as transferencias se iniciaron outra vez, ben, cas as follas de remisión e cun control. Controlar todo lo que ellos mandan, revisar toda la documentación, todas las cajas que mandan de los distintos departamentos de la Diputación. E que as actuais condicións nada teñen que ver cas que tiña este servizo desde que se creou nos anos 80. Pasamos do 0 ao 10, quero dicir que nós agora, neste momento, estamos desbordados, temos unhas instalacións novas, bons equipos, personal, o que estamos nunhas condicións xa óptimas para desenrolar o noso traballo. Unhas condicións que permiten, entre outras tarefas, acometer o proceso de digitalización da documentación, para o que se está a seguir uns criterios. En primeiro lugar, as actas e os boletíns. Porque os investigadores, as actas teñen cantidad de datos para facer calquera traballo sobre a Diputación no século XIX, hai datos de todo tipo. Tamén se está a realizar unha mellora en todo o proceso informático. É un programa máis cómodo e máis áxil. Entonces, nos estamos basando no cuadro de clasificación de todos os documentos do arquivo e iso que estamos metendo no ordenador. Ademais, durante o traslado, recuperouse diverso material que se acumulaba sen inventariar nos depósitos do arquivo. As nosas estanterías estaban, quero dicir, ali non se puña nada, pero ao alrededor había de todo. Nos atopamos, bueno, pois mira, estes aparatos que son antigos, de vías e obras, de medicións, que son un tesouro, non? Esta é unha das xoias do arquivo, a acta de constitución da Deputación do 11 de novembro de 1835. Tamén se custodian todas as actas e boletíns provinciais, os rexistros de expósitos desde 1860 ou as quintas desde 1868, que son moi demandados polos investigadores. Manuel veu de México para investigar as orixes do seu avó e tío avó, que emigraron ao país azteca nos primeiros anos do século XX. Es parte de la historia familiar y también en el marco de la ley para dar la nacionalidad a los nietos, necesito comprobar el nacimiento aquí de mi abuelo. O responsable da sala de investigadores asesorounos sobre a documentación que debía consultar. Tras 2 semanas en rastro, o traballo deu resultado e situou as orixes dos seus antepasados nunha parroquia do Corgo. Hemos revisado mucha información de quintas y hemos revisado también los fondos del boletín oficial desde 1897 y hemos ya localizado en el año de 1900
1906 y en el de 1913 información de mi tío abuelo y de mi abuelo. Gracias ás quintas, por fin, acadou xa un dos datos principais. Encontrou ao seu tío avó e sabemos xa a parroquia e o concello a que pertence. Entón, a partir de aí, teremos que ir ao arquivo diocesano para que poda seguir a investigación. Pero antes sería imposible que fora ao arquivo diocesano sin saber justamente en que parroquia era ese señor. Como no caso de Manuel, moitas persoas acuden a este arquivo por motivos persoais. Temos fondos das antiguas casas de Berce, tanto de Lugo como de Mondoñedo. Hai xente que ven a investigar eso, querer saber quen eran seus pais. Polo xeral, intentan saber antes quen era a súa nai. E moitos deses rapaces que foron dados en adopción foron dados a Valencia, concretamente a zona de Valencia, onde máis xente adoptou rapaces daqui da provincia de Lugo. Tamén é moi consultada a documentación relativa ás quintas e aos prófugos. En total, unha media de 30 investigadores pasan cada ano polo arquivo da Deputación. Moitos deles son estudantes que traballan na súa tese doctoral. A Deputación ven de rematar a instalación de 125 marquesiñas en 39 concellos da provincia. Esta nova liña de cooperación supón un importante aforro no gasto corrente municipal, xa que o organismo provincial asumiu a adquisición dos apeadeiros. A iniciativa supuxo o investimento de preto de 216.000 euros. Para asinalas tiveronse en conta a seguridade vial, o número de habitantes e a necesidade dos concellos. A da Cervela, no Incio, foi unha das primeiras marquesiñas colocadas na provincia. A súa instalación para sustituir a vella foi demandada directamente polos veciños. Esta é unha maravilla. Esta marquesina é un compromiso do presidente da Diputación cos veciños da Cervela, que antes tiñan unha marquesina que se atopaba nun lamentable estado de deterioro e abandono, e agora poden contar cunha infraestructura, máis dun cento de veciños, para o seu disfrute, para o seu uso diario á espera do autobús, o veterinario ou calquera outra persoa que veña aquí. Sí, se levaba tempo se pedindo. Sí, porque aquí antes había unha de bloque, e pois como ya alargaron o campo, houve que tirala. E pois quedamos sin nada, e notábamos moita falta dela. Un servicio que todos pasamos aquí o tempo, vimos todos os vellos para aí, e todos os que poden, e pasamos aí o tempo, sentámonos aí. Para distribuir as marquesiñas nos concellos, deuse prioridade ás ubicadas nas vías da rede provincial e en espazos públicos como esta plaza. Sempre se intentou apostar por a mellora e recuperación deste espazo público, que onde hai que lembrar que aquí se celebran anualmente as danzas da Cervela, e esta infraestructura rehabilitada implica un paso máis no proceso de mellora deste espacio público. Sempre ven moita xente, e arrímase a mesma xente maior, arrímase a marquesinas a sentarse. A maioría das casetas de madeira adquiridas pola Deputación sustitúen outras que levaban 20 anos en reformas. Por fin, verdad? Xa era hora. Bueno. As novas están preparadas para resistir 10 anos á intemperie sen necesidade de arranxos. Mañá, a da Cervela volverá a beirar os veciños.